Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe corresponde a quenda deste espazo das madrugadas a Suso Talento, que xa forma parte activa do noso movemento cultural Nos a xente do redor. Suso é un extraordinario poeta, pero é que tamén resulta ser un gran artista plástico que, entre outras cousas, entre outras moitas obras, é autor de magníficas representacións do románico galego nos seus lenzos. Hoxe terei o prazer de poñer voz ao seu poema A dor na terra, que Suso regálanos no número 21 da nosa revista. A dor da terra. Onde está a cadeira do avó? Xa non vexo a vella figueira, sen libros, papéis, recordos, só fame, sen pote na lareira. Foi a man da besta humana, homes do mal e desalmados asasinos da natura na Galiza. Montes, cumes, de cinza mouros. Loitan labregos contra o lume, ríos, peixes, páxaros mortos. Xa están cansos os inútiles, Galicia verde e dos galegos. Meus ollos como unha nube, miñas vaguas son longos ríos. Apagando as lapas do lume, meu pobo, a ti quero te vivo. Meu Deus, mande chover, chove Galicia, xa non arde. Onde están os que mandan? Eles sempre chegan tarde. Grazas, Suso.